Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa, era poeta, o doa cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. Cando a dureza da vida non quita a finura de espírito, hai boa crianza. Cando a rudeza do esforzo diario non é quen de matar a cortesía, hai boa crianza. Cando o respeto aos maiores non mingua a dignidade dos menores, hai boa crianza. Entón cobran valor as formas, os saúdos, os tratamentos acordados, a amabilidade e a xentileza. E houbo un tempo en que, aínda antes que rezar a Deus, e rezábase moito, era preciso aprender a tratar os demais con respeto e consideración. Eran as leis da boa crianza que se transmitían doa a doa, de xeración en xeración. Buenos días, ¿cómo está usted? Usted lo pase bien. Había que decir, con permiso. Es moi estrito eso. E sin pasarse. Antes tiña un pai ou a nai e dicille ás 9 ou ás 10 hai que estar na caza. E vía que está. Chamabas á porta e entrar a saludar a lavados serios. Que se dicía. E pobre túa que entraras e non lle dixeras porque ibas a fora e entrabas outra vez. Hombre, se saludaba a toda la gente que encontraba usted por el camino. Eso me lo enseñó mi madre y lo aprendí y lo llevé por todos los sitios. Porque xo enseñaban os profesores no colegio. Xa era o primeiro que enseñaban. Os buenos días, buenas tardes, os maiores maestros ou médicos, usted lo pase bien. Si iba unha persona maior darlle a man dereita a cera, iso todo enseñaba. Eu, polo menos, aprendino todo no colegio. Penso que os pais daquela que nos volcábamos moito máis niso, porque chego a pensar moitas veces que agora teria que haber escolas de pais, escolas para enseñarnos a ser pais. Eu anhelo, sinceramente, a educación de antes. Así nas parroquias e cando se pasa por outras persoas que se deben saludar, non a ciudadano, porque non vas ir saludando, pero nas parroquias, ainda que non conoce as persoas, xa naquel núcleo é que se debe de saludar. La sociedad era de una relación de cordialidad permanente. La gente tenía una convivencia moi cercana, moi íntima e moi respetuosa. Moito respeto aparente, pero había máis hipocresía do que hoxe. Eu creo que hoxe a xente é máis natural que antes. Desde o meu punto de vista, ahora cada un é moi libre de opinar. Doa, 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 era costureira, o doa traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eu, con 12, 14 anos, o meu Dios era falar con xente maior que min. Cando empecé a fumar, un día pescaronme miña tía Yela, e viñen correndo e metíme na cama. E aquel día meu pai levantei nos altares, que dice miña mãe, vou coller e voulle pegar, e dice meu pai, dice, deixame dormir o pequeno, pobriño, se está ahora tan tranquiliño, deixo dormir. Enseñábanme, contábanme historias, e incluso, se ás veces se vía un rapaz facer unha cousa mal feita, calquera lle chamábamos a atención. Neno, mira que eso non se pode facer. Ningún pai se atrevía a decirle a esa persona non te metas co meu fillo, nin correjas o meu fillo. El sabía que fumaba, porque igual agarraba, comíamos no comedor, e pois me iba pa diante da casa, e dicía a miña irmá, dillo Luis que che di un papel de fumar.
ou un cigarro, porque se había terminado. E agarraba, pero eu non fumaba diante de meu pai. Un respeto. E nunca meu pai me prohibiu fumar. Os primeiros, antes da miña era, non lle chamaban papá. Mi padre, usted tal. E os abuelos, abuelo, usted tal. Bueno. Ao ver un cura había que ir besar a mau, ao ver un ancián había que darlle a mau, había que... moitas cousas que se ensinaban nas casas. Os pais, os mestres, había unha asignatura que se chamaba urbanidade. Pero tamén había que non o tiña, porque había de todo. Y la abuela Virgen Santísima del Carmen. Y los padres en general. Máis que respeto tiñaselle medo. Antiguamente aos pais máis que respeto tiñaselle medo. A mí ainda me tratan de usted. Os meus fillos tratan de usted. E o meu neto máis vello tamén me trata moi así, con moito cuidado. moi xeitoso, moi boa persona. Doa, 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 costureira, oa traballaba na leira, doa, doa. E daquela tamén había xente maleducada. E dedicabanse a falar, a botar pecados. Salíalles así pola boca porquerías que daban asco. Daquelas había algún que cada palabra que botaba un dios. De verdad. Daquelas, carai. E hoxe non nos poñen. Eu creo que ainda poñen máis hoxe que naquela. Primeiro, se asaltaban con quen nos mandan, non? Con Dios era o primeiro. Ese era o primeiro que levaba a primeira blasfema xa. Cando se enfadaban, me cago en tal. Os primeiros era Dios. Que pasa que non ten moito sentido o que non cree en Dios cagarse en Dios. Porque non se quere... Realmente eu creo que Dios non tiña moito en conta, porque eu creo que era máis unha rutina que non un afán de ofender a Dios. Era unha familia dela, aquelas eran moi insultadoras. E insultaban sempre, pero te han levado cada marimba de paus, porque os outros non podían máis que ela cantaban do lombo. Eu algo tamén do cantei. Había moito taco, moita blasfemia. Había moito disso, sí. Por nada, había. E moitos iban mesmo nadar e berrabañar vacas. Anda, carallo, que te che vou dar unhas variadas. O carallo era a palabra de todos. Bueno, carallo, bueno. Que pasou? Non pasou nada. É así un margón, é unha expresión, pois, fea. Los tacos son moi bonitos. Yo tamén digo tacos. Sí, esos están en el diccionario, no tienen por qué nadie criticarlos. Que no quiera que non los diga. É como aquel pleito da señora que estaba declarando e dixo o xuez: jura usted decir verdade? E dixe: ai, non, señor, non xuro. Entonces dixo o xuez ao abogado: pero a ver, hombre, como esta señora... bueno, espere, señor xuez, mire, ten que dicirle ao xuez, señora María, obedezcalle, faiga o que... Bueno, entonces a señora dixo: bueno, voullo facer, pero baixo a súa responsabilidade. Me cago en tal, me cago en cual e me cago en cual. Botou 3 xuramentos. Doa, doa, aldea madre xa quedaba na casa, cuidaba de todos, iba as patacas, doa, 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 doa. Bueno, que estaba mal feita porque eu conocía moitos rapaces que se pegaban moito, e canto máis se pegaban eran máis rebeldes, eran peor. Non se lle enseñaba nada, porque eso non era enseñar. Na escola que eu fun, había un profesor moi reto. Pois unha vez, eu máis un compañeiro, por ello supemos un pasaje, era a historia sagrada. Non lle supemos, e puxenos a mí nunha parede con 2 Quijotes, así, para arriba, así nas mans, e outro na outra parede. Un cuarto de hora, pero aos 5 minutos xa para baixo o Quijote.
E viña por atrás, arriba, arriba. A segunda escola que tuven, pois había que puñer a man. Cando tiñas, por exemplo, faltas de silencio, faltas de respeto, puña a man, e cunha vara, arreata. Estabas e a veces puñelas, eso era peor. O que xa tiñan aquel refrán que a letra con sangre entra, e tiñan razón. Había pais que castigaban dunha maneira, había pais que castigaban de outro. Por exemplo, o papá xa castigaba que, en primeiro lugar, xa te dicía, xa non vas a tal baile. O castigo principal era a souta no cu. Sempre, sempre co que che does. Eu, a min un día, tamén arre que me tiña que quitar de non a fía. E eu tiña unha gana de ir. Era o primeiro... Eso era o primeiro, porque aí non rompía osos e había donde amasar. Pois eu esperei e fomos para a cama, e dou unha vida que les faron tarde, e eu saltei pola ventana. E fun ao baile. Daquela o que facía unha tostada igual lle pegaban uns azoutes que temblaba perico, eh? Chegando a casa, dixen eu, sí, eu saltei pola ventana porque saltaba para un campo. Pero agora como subo? Vou pai só combinar cara a un, xa lle tiñan medo os fillos. Non tiña falta ninguna de ir pensando nin pasando traballo ningún. Estaba papá esperándome cun rabo do sacho ali. Tan pronto entrei, doume semejante pau aquí no lombo, e outro, como eu corría bastante así polas escaleras arriba, outro aí nas cachas, e vai e dixen eu, pobriño, como era xordo, dixen eu, bueno, déame que queira que eu ao baile xa fun.